Moi ben, pois moi bo día. Presentamos hoxe unha proposición que imos defender no pleno deste mes para iniciar o procedimento de recuperación para a xestión directa da concesión do mercado do gando de Amio, que caduca xustamente en 2022. O que hai que facer é poñerse xa a encargar os informes económicos e xurídicos pertinentes e recuperar a xestión directa desas instalacións do recinto feiral de Amio, tendo en conta que, desde a nosa perspectiva, sen ninguna dúbida, unha operación de interese público e que en novembro deste ano, en novembro de 2022, cúmprense os 25 anos de concesión. Caduca ese período e, por tanto, para nós está máis que justificado o interese público desa recuperación, xustamente para diversificar a economía local, manter o sector primario e, ademais, poder conseguir maior control, transparencia, eficacia, coordinación nesa concesión. Hai distintas cuestións que é bo que abordemos relacionado con ese mercado. Por un lado, o tema de que, ademais, hai que aproveitar a oportunidade de que xustamente a subrogación do persoal, segundo que aparece na Lei de Orzamentos deste ano, determina que non vai computar a taxa de reposición. Por tanto, unha vez que se recuperen, non hai ningún problema na cantidade, no número de prazas que a empresa externa destina a prestación deste servizo concreto. Nestes momentos non contará para a taxa de reposición. Ademais, polo feito de, neste caso, recuperar unha concesión de 20 anos. Hai que lembrar que o mercado de Amio conseguiu situarse como o primeiro de Galiza e un dos primeiros do Estado español en canto ao volume de animais e de transaccións. É unha actividade económica importantísima para a cidade de Santiago. Realízanse anualmente 52 feiras de vacún e tradicionalmente 2 de equino. É certo que pola pandemia algunha delas non puido celebrarse, mas todas teñen unha importancia que, simplemente vendo as cifras, están claras. En 2021, o valor económico da actividade gandeira comercial acadou prácticamente os 30 millóns de euros, 29.698.000 euros, unha cantidade moi importante. Mais é que para alén do que é o propio mercado e as propias transaccións de gando, hai unha área expositiva, 14.000 metros cadrados, que se poden utilizar con esas naves e eses pabillóns para diversos usos educativos e lúdicos, algo que foi moitísimo tempo habitual, quizáis aínda en máis cantidade do que está sendo nestes momentos. Lembremos que ali, por exemplo, fixéronse tamén cribados sobre a COVID-19, probas de selección do persoal municipal, asistencias do supercampeonato de rallies, ou o salón de automóvil. É certo que hai uns espazos que teñen unhas posibilidades inmensas, moi importantes tamén para o Concello. E, ademais, temos que impulsar tamén a vocación agraria. Na actualidade hai en Santiago 265 explotacións gandeiras, hai casi 5.000 cabezas de gando bovino, pero as cifras estánse a reducir, está claro, polos datos que temos do IGE nas últimas décadas. Por tanto, tamén este é un momento que se pode aproveitar para tomar medidas desde a política local para trazar unha estrategia agroalimentaria sustentável, apostar por potenciar a soberanía alimentar, o aproveitamento da base produtiva. Realmente hai unha serie de cuestións que o propio goberno municipal debería de impulsar, xustamente porque, afortunadamente, o sector agrario e o conxunto da poboación de Santiago de Compostela impediu que cesase a actividade no mercado de Amio. Compre lembralo. Hai 10 anos que houbera ese intento de Alfonso Rueda, cando era conselleiro de Presidencia da Xunta, xustamente de intentar levar para o recinto feiral de Silleda e trasladar aí todo o mercado de gando de Amio. Ese intento, afortunadamente pola reacción do sector e da poboación de Santiago, quedou en nada e, por tanto, este é un momento en que nós temos que dar un salto aínda maior de potenciación. E por iso o que solicitamos é que se faga un informe económico e xurídico do recinto feiral, do mercado de gando, e estudar o procedimento para recuperar a xestión directa, tendo en conta ese interese público da operación e que en novembro de 2022 conclúe o período de concesión que tivo eses 25 anos que acaban agora. Tamén, xa en previsión de que se opte por isto, o Concello ten que estudar usos alternativos para potenciar o calendario de eventos do recinto feiral.
algo que pode vincularse a demandas do sector comercial, do sector turístico, tirarlle todo o rendemento posible a estas instalacións e, ademais, e a nós isto parece-nos fundamental, crear unha comisión desde xa, desde este mesmo momento, coa participación das organizacións agrarias para impulsar as actividades do sector primario, para evitar o peche de explotacións e favorecer esa diversificación económica local que tamén debe ter neste sector un puntal fundamental. Esta é a proposición que queremos presentar, que imos debater e que esperemos que teña a unanimidade ou que sexa aprobada no próximo pleno do vindeiro día 31. De calquera maneira, non quería rematar esta rolda de prensa sin facer tamén en relación un momento a esa polémica polo parking de Belvís, a resposta que o alcalde de Santiago xa fixo ás palabras do Bloque Nacionalista Galego anunciando que esta era unha necesidade que había que abordar. Primeiro, quero comentar que este tema, sabe o alcalde, que foi levado ao Consello de Administración de Tusa polo BNG directamente, en sesión do 27 de xaneiro de 2020, onde pedíamos xa naqueles momentos que se fixese o estudo de detalle, todos os estudos previos necesarios, para ver se esta era factível. Por tanto, desde aquela a hoxe, tivemos tempo, máis de 2 anos perfectamente, para ter o estudo e para saber se hai algún inconveniente para a súa realización. Nós non o vemos, está incluído no plan especial de Belvís, en principio non debería, pero lóxicamente o persoal técnico ten que facer os estudos, as análisis, as propostas e ver se hai algún inconveniente ou non. O problema é que este goberno perdeu o tempo. Isto xa se dixo que se debía de facer, de feito, en algunha das negociacións orzamentarias o PSOE dixera que sí que ia abordar, facer ese estudo previo para ver se era posible. Agora estamos, claro, nunha situación de que non temos ese estudo e non temos nada. Eu tamén quero lembrar, e eu agardo e espero que a poboación de Santiago de Compostela teña memoria para saber o que dicía o alcalde de Santiago antes e despois das eleccións, porque antes das eleccións, e aí están as hemerotecas, o alcalde de Compostela dixo que se comprometía a realizar ese parking, que era o momento, que era lóxico facelo e que parecía que ese era o camiño. Unha vez que chegou ao goberno, onde digo Diego, de todo iso non se sabe nada. E tamén quero aproveitar para comunicar públicamente que non é verdade que houvese no campo de fútbol investimentos recentes. É certo que aí hai que facer unha obra debaixo do campo de fútbol que volve despois a poñerse onde está, no mesmo lugar, pero as últimas obras que se fixeron nese campo de fútbol foron en 2011 co Partido Popular, en 2011. En 2020 houve unha pequena mellora en iluminación e aprobouse en 2019 un proxecto de acondicionamento que non se realizou. Por tanto, non hai, digamos, obras recentes que impidan, neste caso, poder abordar unha cuestión que, insisto, había un compromiso por parte do alcalde previo xa a campaña electoral nese momento de que iso se ia realizar, pero tamén había un compromiso co Bloque Nacionalista Galego inicialmente de que se podía facer ese estudo de detalle e ese proxecto para ver se era factível. Despois, ao final, todo iso quedou en nada e daquela agora damos a volta a todo e dicimos que xa non é factível. Houbo 2 anos perdidos para saber se isto era viável ou non, se había ou non algún inconveniente. Aínda que, como insistimos máis unha vez, é absolutamente legal e, en principio, todo isto estaba incluído nese plan especial de Belvís como unha das posibilidades de desenvolvemento xustamente importante, desde a nosa perspectiva. Sen máis, non sei se tedes algunha pregunta. Bueno, sobre a proposta que traía hoxe da presidenta do recinto ferial, non sei que visos de vontade por parte do goberno local de gestionar directamente este recinto tendo en conta os antecedentes dos que partimos. Pois eu vexollas todas neste caso, creo que debe de facelo o Partido Socialista, porque a partir de agora comezaríamos a entrar en prórrogas anuais. Acaba a concesión 25 anos e a partir de agora o que está previsto é prórrogas anuais que, claro, ter para calquera persoa que teña unha empresa unha concesión a 1 ano, eso xa nos está tendo problemas noutros ámbitos. Ti non lle podes garantir a unha persoa que lle vas deixar a concesión para facer investimentos importantes e propostas de interese a medio prazo, non lle podes garantir agora 5 ou 10 anos. Agora tes que ir a prórrogas anuais, ano a ano, cunha falta de planificación absoluta respecto dese espazo. Entón, a maneira de garantir o mercado de gando, potenciar
o mercado de gando e todo o que se poida facer alrededor da actividade do sector primario e poder ao mesmo tempo ter un espazo que pode ter un uso moi importante, xa digo que haberá que estudar conxuntamente en cales son os mellores, non queremos adiantarnos tampouco, pero para eses pabillóns e eses metros cadrados que hai para a utilización de actividades lúdicas e educativas que poidan potenciar o sector comercial, o sector turístico, nós creemos que todo iso é fundamental. Entendemos que neste caso, no caso desta concesión, o goberno local esperemos que teña sentido común e que decida así recuperar esta concesión. Esperamos que sí, porque ir a provisionalidade de ano a ano, ir dando prórroga, desde logo eu creo que sería o peor que lle podía pasar neste caso ao mercado e as posibilidades que ten, a alternativa que ten. Así que esperemos tamén que haxa un posicionamento a favor por parte do sector agrario e tamén dos sectores económicos da cidade. Eu creo que a cidade só gaña con iso. Esperemos a ver que problemas pon o grupo de goberno, pero eu espero que neste caso que non lle poña ningún. Sobre o parking de Belvís, entendo que o que demanda máis que a construcción do mesmo é ese estudo previo para ver se é viable facer ou non. Claro, nós levamos xa o levábamos no programa electoral, pero nós, e xa o dixéramos no anterior mandato de Compostela Aberta, nós xa puxéramos en riba da mesa que se fuxese ese estudo para ver se era viable. Daquela, o alcalde Martiño Noriega xa no seu momento comentara que esa era unha opción que estaba prevista na planificación e que se podía facer o estudo. Non se fixo e, unha vez que chegou este goberno, nós o primeiro que fixemos xa é poñelo en riba da mesa nas negociacións dos orzamentos e no propio Consello de Administración de Tusa. E o que se nos dixo era que o estudo previo sí que se podía facer. Se unha vez feito o estudo hai algún problema, evidentemente haberá que buscar outra alternativa. Pero, en principio, nada parece indicar que poida haber algún problema. Entón, evidentemente, antes de abordar, imos facer xa un parking, hai que mirar, facer o estudo, mirar se hai algún problema, algún inconveniente desde a perspectiva técnica e ter ese proxecto preparado. Iso é o que pedimos de maneira urxente e é o que decimos que sobre o que hai unha mentira grande por parte do Partido Socialista, porque dixeron que ese estudo sí, e resulta que aí está sen facer nestes momentos. Non só dixo no seu momento o alcalde que o estudo sí. O alcalde no seu momento xa dixo que non había problema e que sí en época preelectoral. O caso é que, claro, aquí, xa digo, eu creo que hai algunhas persoas, infelizmente, que contan con que a xente teña pouca memoria e pensa que pode cambiar de idea e de posición un día e outro, non? Algún día poderemos falar das diferentes caras do alcalde e de como nunhas opcións de A, uns días de A, outros días de B, e depende, porque hai todo manifestacións que son contradictorias. En todo caso, independentemente da decisión final de si facer ou non o parking, ou de facer ou non o estudo, é algo que non se entende a resistencia a facelo nestes momentos.